case 9:45 da tarde, poñedevos guapos e guapas porque hoxe estamos todos convidados a celebrar un aniversario máis que especial. O dela, o de Carmela, de Sofán de Carballo, que cumple 102 anos. Non se cumplen todos os días, ben o sabedes. Pero Carmela di que está fenomenal de saúde, que ela síntese como se tivera 20 anos menos. E nós fomoslle preguntar cal era o seu segredo, por suposto. É que é, pois, comer unhas onciñas de chocolate cada día. Pero non calquer chocolate, oiches, o chocolate feito en Carballo. Es moi grande, Carmela. Fomos alí, claro, fomos a festexar este 102 aniversario. Non se di, non se di pronto, cuidado. Levamos o seu chocolate favorito, por suposto que sí, Carmela. Pero tamén unha torta. Non a quixo de moi bo gusto. Mira de por aí porque di que está demasiado dulce. Compañeiros, hoxe estamos en Sofán porque lle imos dar unha sorpresa a Carmela que fixo esta semana 102 anos, nos va todos os días, Moi boas, como estamos? Vouche dar isto que lle trouxemos a túa nai. Ah, moi ben. 102 anos de Carmen. 102, sí, increíble. Está fresca como unha leituga, Como sempre. Me lle dar unha sorpresa, Temos aquí, dixerme que lle gustaba o chocolate, Sí, bueno. Cuidado, non queimarse, Parabéns para ti nesta data querida. Moitas felicidades. Moitos anos, Carmela. Que? Asopros. Home, claro, pero espera un segundo. Pediches un desexo? Ai, non sei nada deso, Non o sabes? No. Daquela marchamos. Cando pense lo desexo volvemos, vale? Agora xa pensache lo desexo? Sí. Vale, perfecto, pois podes soplar, Ella, asopla. Aí, moi Un aplauso, Carmela, un aplauso, dame un bico. Dame un bico. Díxome o teu fillo que che gustaba moito o chocolate. E estou non comendo desde que naceu este. Para chegar aos 102 anos, chocolate. Claro, Non din igual os médicos, pero fíome máis de ti. fai como queiras. Perfecto, vas moi ben, Carmela, cuidado co dedo. Cuidado, iso é a vela. Espera que che axudo eu. Aí vai. Carmela, pero cortache, o máis grande para min, Se o queres comer, cómolo, e se non, levalo para casa. Que aproveito. Igualmente. E parece que se come, É moi doce. É moi doce, pois, perdón, Próxima vez traemos algo mellor, algo máis salgado, un... Efectivamente, a ver se ven de outra forma. Que prefería? O mellor preferías unha costilleta ou algo. Ou se non un soso de costilla con grelos. É doce demais, ten razón. Quero coller unha servilleta. Déixame dicirche, Carmela, que tes unha casa ben bonita, Tamén Carmela é bonita. É bonita a casa, é bonita a dona. O comedor lle chaman. Este é o comedor. Se queres comer, hai que traer a comida para aquí. Queda claro. Está ben áxil, túa nai. Thank you. Vas rápida, Carmela. Este é o teu cuarto. Esta é a cama de Carmela. E pola mañá que hora te ergues? Ás 7. Madrugas, Ás 7 teño que madrugar para mochir as vacas. A que hora te vas para a cama, Carmela? A hora que me dé a gana. E esta foto, quen son? É o marido da mala muller. Foi despois da boda. Mira que foto bonita, Estás guapa aí, Carmela? Poxa, nacín, Tes aquí unha báscula. Non xa sei. Súbete aí. A ver, dime canto peso. Quita o pé un momento, 49 kilos. Ainda boa. A ser pequena, Poñen ovos. poño ovos, poño. Hai un ovo aquí. Pillo e damos vin. Un ovo. Polo chaleco, cando vas a andar. Poño. Voucho colocar. Canto camiñas? Se cadra 5 ou 4 kilómetros por hora. Va rápida, Deixa a porta aberta. O mellor hai que pechar a porta, non sei. Vale. Mira para aí, Sí. Vai rápida, Siempre sí. Parece mentira que teña 102 anos, Todo terreno. Para que nos escoitou dicir algo. Love and marriage. Parabéns, Carmela, Maravilloso. parabéns para ti, muller, que sigamos contigo celebrando moitos máis. Bueno, mirad esta imaxe que temos aquí, porque sabedes a que ule esta imaxe? Ule a Entroido. Home. En tan só 10 días as pantallas correrán polas rúas de Xinzo batendo nas vexigas, e para iso as vexigas teñen que estar ben hinchadas e ben afumadas. Bueno, en 30 segundos vemos unha cousa que sempre me chamou a atención. Onde se fan con tantas vexigas